E isto parece unha carta de amor. Ese é un requerimento. Quedamos en local. E agora? Estamos en problemas. E agora que facemos? Esperade, a señora fai 10 anos veu aquí á oficina, unha anciá. Que decía? Xa o lembro. Dentro de 10 anos teredes que marchar deste local, pero non vos preocupedes. Ide onde está o libro da sabedoría, alá, na zona escura, nas profundidades de Gárate. Ali onde están as almas perdidas, atoparedes solución, onde está o invernadeiro. Entón, baixemos o soto, vamos! Este é o libro. Marcarei estes números. Pode que me leve algo de tempo. Vos podedes ir á sala de saqueo. Saqueo. Perfecto, aí é onde brillo. Cando fixen o meu máster na prestixiosa Universidade de Vilar de Cos, aprendín un algoritmo moi avanzado. Aquí está o algoritmo que necesitábamos. Empeza por 1000 a ver que pasa. Espera, ponlle outro cero. Segura? Veña. Non, está sobrecargado, ponele! Menos mal que quedan os números. María! Ben, a ficción pode ser divertida, pero a realidade non é tanto. Quedamos sen local e debido a ello, muchas persoas que dependen de noso apoio quedarán sen axuda. Este lugar foi un refuxio para tantas persoas en tempos difíciles. Sen el, moitas perderán ese apoio. Estamos aquí por elas e por eles, pero non podemos facelo soas. Necesitamos a túa axuda para poder facer fronte aos custes deste novo espazo, que permitirá trasladar os nosos proxectos e aumentar a nosa acción. Axúdanos a sair adiante. E habrá aquí un local para Xaruma?